Boas xente, que tal? Como estamos? Hola, moi Benvidos boas. a un novo vídeo aquí na canle, ves aquí a un vídeo en YouTube bastante especial hoxe, hai que dicilo, bastante especial e a saber o que vai a salir de aquí, xa vos aviso que a ver o que, bueno, xa vedes no título, iba a poñer místico, iba a poñerme como, ai, que vai estar. Son do Camiño 2024. Punto, xa está. É o que, nalgún punto da pantalla, sairán de vez en cando por aquí o cartel deste ano, porque, bueno, vamos a facer un especial, como quen di, no, falar un poquinho do festival, porque, claro, é un festival que para ti, para min, bueno, claro, Sí. espérate, primeiro, ele Dani, Hola, que que tal? claro, Encantado. estou aquí como presentando, o sea, sen dicir quen Pa- é. para, para min é un placer e un soño estar aquí no estudio de Dani, vamos, é algo que me facía moita ilusión e que hasta estou nervioso ao seu lado, o sea, imaginade, pero bueno. É novo colaborador, ele non o sabe, pero a partir de agora vai salir en moitos vídeos. Sí, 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 Esto si fala paga, como... si paga ben, Sí, sí. pago unhas cervezas, Perfecto, suficiente. está feito. Joder, porque para nós somos colegas e o Son do Camiño compartimos outros festivais, outros concertos, outros momentos, pero Moitos. o Son Sí. do Camiño ten ese cousa Sí, especial, non? sí, ten algo diferente desde o primeiro que fomos, que xa fai uns anos, e foi algo, pois, non sei, foi como algo que nos marcou no mundo do festival, digamos, que nos marcou para así a nivel de ir xuntos e tal, e entón ten pois un carisma, algo especial ese festival que ti máis eu sabemos. Sí, feito, eu non sei se o contei algunha vez, foi como o xermen ou o que propiciou que este proxecto este funcionando como está funcionando, daquela eu xa fixera algunha conversa musical, pero vivir o Son do Camiño, descubrir grupos e vivir aquel ambiente foi como, buah, que me mola tanto o mundo da música, que eu quero crear contido, e abandonei todo o que estaba facendo de outros contidos alleos, sinto para a xente que lle molaba verme xogar ao camión, algún día volveremos. Molaba moito Dani co Eurotracks. Algún día volveremos. Sí, Hai ideas aí sí, sí, sí. para a próxima tempada. Pero dixen, teño que falar de música porque, joder, é o que me gusta, apaixonoume isto e quero facelo. Entón, No, no, e aparte eu podo decir que a partir dese festival o sea, empezaches no mundo da música, pum, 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 e plantaste, pois, no que eres agora, un referente a nivel galego. un referente a nivel galego da miña casa, pero sí, a nivel galego da miña casa. Entón, queríamos facer hai un vídeo xa falando do cartel, cando saliu, xa eu conto un poquinho as miñas impresións, pero queremos facer un vídeo así distinto, que quero empecé a introducir este tipo de vídeos tamén aquí na canle, que non sexa só eu falando en cámara, senón con xente en persona, que non teñen por que ser necesariamente músicos, senón, bueno, xente que fans ou calquera persona relacionada co mundo, para darnos a opinión deste festival tan controvertido a veces, Sí, sí, que xera certa polémica. sempre vai a ser. Un festival deste tipo sempre vai a ser controvertido e sempre vai bueno, a crear división de opinións. Vai haber ultrafans, ultra haters, vai haber xente que vai a ir porque sí. Despois estamos nós que nos gusta e vamos a ir. E sempre ten un cartel no que, bueno, vai a dar que falar. Mira, antes de falar do cartel deste ano, que como digo, de vez en cando vai salir por aquí así, vale, por algún punto, igual me tapa a miña cara, tapa a súa cara, non se sabe, pero se irá. Como valoras ti a túa experiencia no Son do Camiño? Porque os macrofestivales son complicados, pero, por exemplo, ano pasado, como foi a túa experiencia no festival? A miña experiencia nese festival, partindo do que eu son de cerca de Santiago, eso tamén hai que decir, sempre, o sea, moi positiva. É un festival que me pues, gusta o sitio, o sea, é un sitio que me parece un sitio pues, emblemático de Santiago. Creo que é un sitio para organizar un festival ou para facer concertos que vale para eso, que está moi ben tal. E despois a miña experiencia, tanto fai 2 anos como ano pasado, sirveume para dúas cousas, principalmente. Non sei se querías falar desto, pero agora está. Para coñecer grupos que non coñecía, música, tipos de música quizás que non coñecía, e algo máis importante, que é quitar prexuizos sobre certos tipos de música e valorar outros tipos de música que, pois, a mellor non estaban nin nas miñas listas, nin nas miñas reproduccións, nin moito menos. E sí que é un festival que me axudou para eso. E aparte que ten un ambiente que pese a ser macro festival e que haxa nombres que ves internacionales, etc, etc, ao final
chocas ca xente varias veces, ves amigos, non sei, está moi ben. Porque sí que é certo que o ano pasado hubo certa polémica por a actitude de algunha xente dando a espalda ao escenario, Sí, non facendo caso a artistas, pero para os amantes da música, porque nos gusta todo tipo de música, que non nos pechamos a nada e nos gusta descubrir e que nos sorprendan, o que dicías ti, non? O Son do Camiño ou a forma de facer os macros festivales agora, que sí que é verdade que, bueno, ten as súas cousas boas, ten as súas cousas malas, pero o feito de poder ver nun mismo escenario, como por exemplo foi o ano pasado, pois ves a Vetusta Morla, de repente ves a Ana Hu, ves Chega Sobresalto, derrapan, sí, futuro pasas de alcalde. The Rampants a Duki. O sea, e aparte podo decir que os dous me molan moito. Entonces é como, e aparte, pois o que diste, pois podes ver un artista que igual noutros facetas da música aquí en Galicia non poderías ver, e podes ver grupos máis daqui cercanos ou outro tipo de música un pouco máis alternativa. Entonces nese sentido xogan bastante ben. E o que dis da xente de que estaba, bueno, eu creo que é algo que está a orden do día, eu creo que hai xente que vai empezar a facer por moda, por decir, mira, son dos que fago ese, o sea, enorgullecerse deso. Sí, eso é o que eu espero que, non sei, que é difícil controlar eso, pero que Sí, este ano moi difícil. o son poidan facer algo para que cando pase aí, pois, non sei, seguridade, obrigando a xente a estar de pé Sí, ou... o sea, eu creo que sí, porque ao final estamos falando de que é bueno, unha especie de foso que lle chaman, pero bueno, non é un foso, pero realmente sí que eu creo que tamén debería facer algo con ese tema. Eu creo que deberían de, pois non sei, ao mellor mismo a organización dos concertos. Xa solamente con eso xa poderían axudar a que eso se prevea un pouco, pero bueno, o que este seguridade, pois traballar un poquinho máis nese sentido non estaría mal, porque bueno, ao final xa non é solamente que lle molesta aos artistas, que sí, porque están encima do escenario e ven todo, ao final tamén crea un ambiente medio raro, sobre todo se é a primeira hora ali, e non estaría de máis que lle dan un toque. Vamos a Sí, ver sí, como cambia eso. Vamos a falar do festival deste ano. ben, Vamos a falar do cartel, porque un festival no que a primeiro nome que se creou, ou que se anunciou, como se o creasen eles, o primeiro nome sí, estaría ben. que se anunciou foi unha cousa curiosa, non? Porque normalmente bueno, os sitios agora ou venden os abonos a ciegas de cómpreme el abono e despois Confía en mí. a ver o que sale, ou hai un anuncio de unha tanda grande e comprame o abono sabendo que xa tes estes Tes grupos unha base que van a consolidada estar. de festival, sí. E o segundo camiño este ano dixo ni unha cosa ni la outra. Anuncio un nome e xa con eso van á venta Vou tirando. os abonos, que foi o nome de Green Day. Pero vaya nombre. Claro, Vaya nombre. que foi para ti cando viches de repente Green Day en Santiago de Compostela a 5 minutos da túa casa como quen di, a unha hora da miña, pero que está aquí ao lado. Como foi dicir, hostia, O sea, non contaba para nada e menos que fora un concerto íntegro como vai a ser. E, a ver, para min foi algo sorprendente e a vez positivo. Eu cando era máis chaval tiña no móvil o politono de Basket Case, a canción mítica de Green Day cando iba ao instituto. Así que foi algo que me chocou. Aparte, ao que diste a forma de anuncialo, de anunciar un grupo tan potente, internacional, anunciar concerto íntegro, xa directamente vender abonos, sí que me chocou. E por outro lado, advertiume de por onde podían ir os tiros do festival. eu teño que dicir que me esperaba que o festival fose por outro lado do que realmente ao final foi, porque sí que sigue mantendo ese carácter ecléctico, ese carácter de Moi tocar ecléctico, moitos os paus. Eu pensaba que se iba a tirar máis por non o tono Green Day, non, que para iso está o Resu, quizáis para un tono máis rockero, sí, máis deste Green Day pau, para arriba. pero dixo, igual va por outro lado do que finalmente foi, pero bueno, Eu máis que estilo musical refiérome a estilo millennial. a idades. Claro, o sea, unha, as datas que as modificaron, e dúas, se despois imos seguir falando, creo que hai certos grupos que tocan un rango de más 30 redondelito rojo. Sí, porque nomes, por exemplo, de Interrupters, Interrupters. que teñen a súa carreira xa consolidada, temos a Pet Shop Pet Shop Boys, Boys, Love of Logo Lesbian, Lesbian, Loreza de Van Gogh, 30 Seconds to Mars, que xa eso xa ronda os 30 tamén.
outro como Melendi que xoga a xuventude pola súa última época, pero que sí que, pero bueno, non que deixa de ser ten o seu millennial. público do de atrás tamén de primeiros 2000. Icona Pop tamén que se Icona Pop pode, joder, tamén, tamén fin, sí, ten, sí. ten o seu percorrido xa. E sei que como, ostras, hai máis nomes de esa época que nos afectan Que nos afecta a nós, de sí. xóvenes, de Que juventude, nos quere decir algo, sí. dos que outros anos e quizáis non, un pouco é extraño, pero ao mesmo tempo é alegre que estén estes grupos. A ver, o sea, por un lado, sí que choca o millor, xa non o millor fai un ano, pero fai dous, fai catro, bueno, estuvo a pandemia polo medio e tal, sí que igual se os compara, sí que hai como, bueno, parece un cambio, non? Por onde queren encauzar un pouco o festival, aínda que por outro lado, é que se te posa a mirar outros artistas, tamén tes para chavalada, como se suele decir, ou grupos que acaban de petalo fai un ano como Arte de Bogotá. O sea, que acaban de pegar o pelotazo, Ana Mena, que, bueno, considero que Rels B tamén, o sea, son artistas que, bueno, xa cambian un pouco o rango de idade, pero, bueno, ao final non deixa de ser o carácter ecléptico do festival e por outro lado non está mal tampouco unha que a xente, bueno, dentro do respeto, que a xente nova nova, bueno, a ver, sona má fatal isto, pero que vexan grupos como Pet Shop Boys en directo e o mellor para nós pois o mellor un artista que por nombre non coñecemos e es como, ah, lo escuchan los jóvenes, sabes, decir, hostia, pois que directo ten, porque igual está mal decirlo, pero a Rels B vino ano pasado aquí en Coruña en directo, coñecía algunha canción e parece que fixe un directazo da leche, o sea, a nivel musical, con instrumentos, gustoume un montón, e digo, joder, pois mira, ao mellor pasaría de escoitalo, e moloume Vamos a, moito. a ir día por día un poquinho. Non vamos a falar de outros grupos porque senón estamos aquí 50 horas Tes vas rayando e non tes tampouco é sentido. plan. Dani é un profesional, el sabe. Non, creo que fales ti moito porque así se sepa, pero dicir de Rasby e é o exemplo perfecto de por que se debería dar unha oportunidade a estes festivales moitas veces para ver esos nomes, porque, por exemplo, eu deste ano, pois, eso, igual a mellor por algún nome novo, por así dicilo, como pode ser Ana Mena ou Nato Sigor, igual non pagaría por ir a verlos en directo, pero os vexo aquí e digo, hostia, pois ahora sí quero pagar, porque con Resby, por exemplo, a min parecíame non unha merda, pero sí que, bueno, escoitaba e era como, nah, non me chama. Outro máis. E cando vimos o ano pasado, salía con banda, tocando en directo, que moito se fala destes artistas, pero levan máis música en directo que algúns outros de outro estilo. Falámoslo ano pasado, no Son do Camiño, en vivo, ali no festival, escoitando a Trueno, pode ser? Tamén, sí. Que dixemos, e outro chaval argentino tamén, que tamén era moi bo, que foi como, joder, esta xente ven con música en directo, con guitarreo, batería, e ganan un montón, e a verdade é que está moi ben. Vi que aparte tiña coristas. Tiña coristas, tiña eventos, ostras, estaba moi ben. Que dicir, joder, vale, usará o autotune que queiras, fará o estilo de música que sexa, pero está levando e poñendo en valor a músicos que en outros estilos, outros artistas non levan Non o fan. por tema cartos ou porque non me dicen, pois, pa que vou Sí, por lo que sea, por a pagar ou tal. E, sin embargo, este tío, aparte nos dixeron, falamos de que cada ano vai metendo cousas novas e vai ampliando ese directo. E, hostia, e iso é valorable, moi valorable. Está guai. Sí, sí. Mira, xoves, primeiro día, cunha novidade que ten, bueno, os 3 días ten novidade, que o escenario Son Electro, vai Repsol, se queres patrocinar esta canle, podes patrocinala, vale? Temos hueco na parede. Por aquí se me poñen cousiñas, esta refinería aquí ao lado da casa, Sí, o sea, claro. un día podes explotar isto e quedaros en casa. Vense os lumes Págame. cando ves por AP9, o sea. Sí. Ten ese primeiro novidade que é un escenario que vai ser máis grande, E máis potente. máis potente, con máis luces, máis pantalla, que o que había habitualmente, que non era complicado. é que, joder, es que sí que é verdade, unha crítica, e me parece guai este paso porque había ese escenario que era como o escenario dos borrachos, mira, tira de pai, sí. e un escenario pequeno que non se coitaba tampouco. Tiña un sonido que moitas veces, como ver alguén potente abaixo, escoitábase de fondo o sonido do escenario principal e dabache rabia, pois, por exemplo, ano pasado que fomos ver a Galician Army, foi un bolazo da leche e é unha pena iso que non tuveran pois un pouco máis de e este ano parece ser que optan, de feito a nivel cartel, pois vese que xogan tamén
E o xoves está un gran amigo teu. É que o xoves eu aí, aquí, mira, de electrónica o que menos vou a falar, ou vamos a falar, porque eu personalmente é o que menos controlo, Eu igual. non teño moi vistos os nomes, non me vou a facer aquí o listo, o sea, son tonto, pero non vou facer o listo, e hai dos nomes dos xoves nese escenario que eu quero ver, un é o de Parquineos, que me parece que teñen, non sei, un estilo moi curioso, moi cañero Moi auténtico, sí. e moi resultón, e mólame que este aí Quique Varela, que hai conversa, mira, por aquí se irá, aquí, o enlace para que pinchades e vexades a conversa con Quique Varela, DJ aquí galego que o está petando Moi bo. e joder, que este aí, pois mira, guapo Sí, eso. sí, aparte o merece, porque o currou durante un tempo, escoitei a conversa, recomendable, É unha e conversa. sí que merece estar aí, igual xa merecía estar algún outros anos, pero que ahora este xusto cando lle dan o boom ao escenario, pois igual está mellor, está, é un momento axeitado para que este. Ganas de ver ese escenario, sobre todo ver esa evolución. Sí. Despois, ahora imos ao escenario ou os escenarios principales, non sei como a distribución, a ver se o poñen estes días Eu vin como é. estaban construindo, son como ano pasado, un ao lado do outro, o sea, porque xa está montado. E tamén están as cantinas. Que esos son importantes tamén. Sí. Xente, hai que hidratarse. Hai que Hai que hidratarse hidratarse moito porque só dá a sombra no foso. O resto pega o sol que ten por aí. elevar gorro, eso Sí. é importante. Sí. Recoñecible, por se vos perdedes. Por Sí. exemplo, Un de Charmander. un de Charmander laranxa. Sí. Bueno, ese non o levedes, que quero ser o único que o leva, pero podes de piñas, por exemplo. De piñas este ano seguro que hai moitos. Sí, Por lo seguro, que sexa seguro. temas deportivos dos cales non vamos a falar. Así, celestes claros tamén ha de haber algún, esperemos. Pode ser. Artistas do primeiro día, eu vou dicir, en vez de facer unha previa de nomear cada artista como tal, de este fan, este estilo, senón que temos máis ganas de ver. Eu, o sea, que non teño que ser super sincero, eu quero ver Ar de Bogotá, tío. Non os poden ver hasta agora por ti sábelo, pois, por paternidade, porque non coincideu. E teño moitísimas ganas de velos en directo, porque, o sea, creo que é un grupo que ven currando super ben desde fai uns anos, cos discos que sacaron, e teño moitas ganas de ver como sona en directo esa música, porque a verdade é que me promete. O sea, do primeiro día, aparte do concertazo de Green Day, que seguramente vai molar, van a facer genial, vai ser a leche, dos grupos que máis ganas teño é Ar de Bogotá. Igual che collen o grupo que ibas dicirte. Sí, no, a ver, é que eu Ar de Bogotá Pero ti xa os biche. eu xa vin en directo, vinos en formato sala, que en formato sala é unha puta locura, que lo é, claro, foi bestial na Capitol. A quen non veu Dani últimamente, quero decir. O sea, vexe moito ritmo, consume máis música que Estrella. O sea, aí está a par, Pero si, sí, vinos en directo, moloume moito, xa me molaban. Vinos en directo a primeira vez aquí na Coruña, no noroeste, e foi a confirmación de, hostia, que esta xente está petando por algo. Creo que a de Bogotá é esa banda que ou te gusta, ou non é que os odies, pero é como indiferente. Sí, pasa de E eu en directo dixen, entendo por que teñen esa forza, porque sin entrar en análisis das cancións, pero teñen un directo que é moi potente e notase que hai un disfrute no escenario que eu creo que ti a xente que os vai xa por primeira vez, moitos van a flipar e van a cambiar a súa opinión con ele. Claro, aparte, non sei, creo que pode ser que o público tamén se entregue bastante, porque, bueno, creo que pode ser un concertazo, a verdade que sí. Depois eu teño ganas, bueno, Green Day, Bueno, claro, Green Day. Que como eu non pagaría posiblemente igual por Green Day de ir a Madrid a verlo. Eu non pagaría, non sei canto o directo deles solos, unha salvajada. Non o pagaría seguramente, pero si, unha vez que está no cartel sí que me mola. O sea, pero teño ganas de ver por riba de todo, teño dous nomes que quero ver dese primeiro día. Peligro. Un é o de Maryland, que pasaron por aquí pola Canle, tamén que non pasou por aquí pola Canle. Claro, é que tamén. Son de Vigo, pasan por a Canle nos comezos da época de O Radar e teño moitas ganas de velos en directo, é un grupo que me chama a atención, tranquiliño, así un sonido moi fresquiño e moi relajado. E despois teño ganas de ver en directo a Fernando Costa, que sí que me chama moito a súa música e teño ganas de ver o seu directo agora, de ver como está, que está máis rodado, xa vi unha vez.
está en Obradoiro, e ver como pode ser, non sei, me chama moito a atención. Sí, bueno, xa que estamos falando dos xoves, pois Berto, o sea, un proxecto musical galego, compostelán, pois ao final, pois tamén gusta velo. No meu caso, o Vera me gustaba máis que fose Berto con V, porque me parecía un grupazo. Pero Berto con B tamén, pois sempre apetece ver ese tipo de música, da que supoñemos que será para empezar a tarde. Sí, pero eu que teño que dicir unha cousa porque Berto nas súas redes puxo, despois dun concerto que gravou para a Galega Fest, para o Festival este da Galega para presentar a plataforma digital, eh, como que despediu o proxecto como tal como o coñecemos, Ui, entón non sei ui, que se ui, vai a ver, que se viene. se vai a ver algo novo ou algo distinto o que O que estamos estaba habituados, porque dixo como que se despedía de Berto, está no cartel, o sea que debe ser que igual hai un giro á súa Igual hai un música, non sei. non sei, ou un xiro estético musical ou non o sei. Pero, bueno, sempre apetece ver música galega e máis, pois, nun escenario así, nun ambiente así, pois sempre apetece, a verdade, xa dito. E depois outros nomes como de J Balvin, que a Eu é ver... que non está residente. A ver, J Balvin, bueno, Con igual J, non sorprende. mira, con J Balvin seguramente non sei a que hora vai a ser, pero o ano que estuvo Justin Quiles, de chegar ali, pois decir Justin Quiles, que guai. Empezar a escoitar e decir, joder, que me son todas as cancións da radio, tío. Coñecíallas todas, o sea, era como ou da radio, ou de non sei donde, de escoitalas. Pois eu poño que algo parecido, ao final, pues, é un cabeza de cartel. Pois, De Interrupters de tamén está moi Interrupters, ben. é o que tampouco paría, e si que me molaría. Hot Milk é posiblemente o nome Non coñezo. que menos coñezo, E Maten, e Maten é unha Tampo. DJ, non sei se sueca ou Pode de ser países nórdico, nórdicos, que fai, creo que electro house ou un ben. house moi electrónico. Supoño que pechará a noite, por lógica, por estilo. pechará. Non sei, falan moi ben das súas sesións, estivo en escenarios ultrapotentísimos, o sea, é un nome que este aquí, pois, está moi Sí, guai, que non coñezamos non quere decir que non sea potente dentro do seu e ten que ser ultrapotente cando está no escenario principal e non no outro escenario que é como máis secundario, o sea, ten que Sí, ser sí, ten que ser un nombre que mova peña, exacto. o sea, que Sí, hai co seu caché, seguro. Sí. xoves primeiro día, Ben, pinta, vai estar, pinta potente. pinta intensidade xa. A incógnita vai ser, o sea, quero dicir, desde o meu punto de vista, vai ser un diaza dependendo de como salga o concerto de Green Day. Pero ao final é un día que, bueno, xira en torno a eso. O sea, Benres. Benres, atacámoslo Benres. Recomendación, xente, se podedes coller dos vacacións. Son 3 Sí. días, pero o sábado ides a chegar Sí. que vos van faltar horas. Non, o sea, Traballar e ir ao son do camiño, é moi complicado. Salvo que traballes no son do camiño. sí, O sea, que tamén é complicado, porque sí. tamén son moitas horas de traballo. Moito ánimo, por certo, toda a xente que Sí. que está montando todo o Montadores, escenario, seguridad, camareros que van a estar aguantando aos borrachos, aguantando Eu desde aquí as- quero mandar un abrazo a todo o mundo de seguridad porque o que aguanta. O que aguanta é as camareiras igual, porque a veces hasta un mismo di, ui, eres tonto. Sabes? Sí. Entonces é como toda a xente que traballa, que fai posible, a xente que prepara os baños e que os adecúa e que os limpa. O sea, esa xente merece das food trucks, todo. merece o ceo, o sea, de verdad, o sea, os chavalas que andan ca mochila, ca sulfatadora das cervexas, como digo eu, o sea, con cantos kilos van ás espaldas para que, o sea, que meritazo, o sea, E despois non fagades o que pasa todos os anos, que escoitamos moito esta conversación, se non vos gusta os precios das barras, que xente do son do camiño, se vedes isto, non vos pasedes cos precios. eso, por favor. Ajustadio, Somos ajustadio xente traballadora, pouquiño, que estudiantes. canto tamén. máis barato, máis vamos a beber. Exacto. Eso é, O sea, é mellor 2 a 6 que son 12 que 1 a 9. Tomamos unha, de outra forma 2, ganades 3 euros. pero se non vos gustan os precios, non lle digades nada aos rapaces que están ali, que están traballando, Exacto. non son culpables de que vos cobren 20 pavos por unha cerveza. E se bebedes fora, que sei que moitos ides facer, recollede, porfa. Porque moitas veces a salida ves cada desfeita ali na naturaleza que diste. Como nos quedou isto, Verdad. Recomendación dende o radar neste programa que non ten nome, pero que este publicado vai ter un nome de sección, porque xa digo que vai ser o primeiro de moitos, recomendacións
de como tratar a xente, como cuidar o medio ambiente. Venres, Venres. 31 de maio. Ahora diste, porque empecé eu antes e igual che fastidio. No, ti non me fastidias nada porque o Venres temos máis potencia todavía, hai máis nomes de grupos e así por falar, pois do escenario son Electro by Repsol, nomes que me sonan como de Toni Varga, Viviana Casanova. Viviana Casanova e Cristina Toxio me mola, o sea, me mola, me sona, Sí. me pode molar tamén a Solardo, súa parece sección. un nombre da leche, da hostia, Solardo, o sea, é como decir, fai un Solardo que nin Vai, Dios, o sea, mola. Sí, de feito vai ser unha broma recurrente ali, me parece. Seguro, sí. Pode, O sea, ojalá xa o tempo. Vamos a ver que tal ese escenario. sí, a ver, Non podemos decir moito porque eu non podo dicir moito, si que outro, pues, o día seguinte ten xa máis tal, pero o Benres, a verdade é que do Son Electro by Repsol, patrocina a Dani, por favor. por favor, se non imos a Camsa, non, a verdade é que non, é que non podo falar, o sea, falar por falar, paso. Así que vamos a falar do Venres. Do escenario principal, o escenario ecléptico, vamos a falar da música ecléptica. Que menuda mezcla, Porque me vou a dicir a quen teño ganas de ver é unha recomendación, bueno, tres. Se viene. No, é que ao final, mira, te vou a recomendar todo, pero a ver, deixa alguén. Eu quero teño moitas ganas de ver en directo a unha das miñas bandas que me marcou na miña xuventude, os meus anos, unha banda que ten moitos himnos que eu escoito, sobre todo cando estou de baixón e quero chorar, e digo, pois me poño esta música, como Love of Lesbian, que ten narices que sendo unha banda que me gusta tanto, nunca puiden velos en directo, quedeme con ganas dun concepto aquí que fixeron no Coliseum, e antes do parón un pouco que fixeron ata agora volver. Van a estar presentando moitas cancións novas do novo disco, co cal pinta interesante. E despois teño tres recomendacións que facer moi encarecidamente, que son deses nomes pequeniños, que son os que menos van a chamar a atención do público, pero creo que se vai a ver, como son o de Yodelín, Marilia Monzón e Manolius Dop. Yodelín e Marilia son dúas rapazas moi xóvenes que cada unha o seu estilo non é similar entre elas, teñen o seu carácter. Marilia quizás moito máis íntima ou máis intimista que Yodelín, pero que son dúas artistas cunha voz espectacular. Teñen unhas cancións que a mí me chaman moitísima atención, creo que están moi infravaloradas, sobre todo Marilia, que a que menos Yodelín ten algo máis de base, ten certa fama, pero Marilia creo que ten moita menos recoñecemento do que merece. E o de Manolius, que eso vai a ser xente, o sea, tocarán seguramente ás 5 da tarde, pero ide vai a ser unha festa bestial. Son a leche, da igual o sitio que vayan, porque eu vinos en algún festival con 3000 personas e vinos pois na Meixenda, que é unha parroquia pequeniña do Concello de Ames, que creo que éramos pois os veciños dali do lado e nós, que fomos a miña parella máis eu. E a xente, claro, xente dali da parroquia empezou mirando estes dous ali nunha tabla levantada, non era ningún palco nin nada. E pouco a pouco empezaron a ganar a xente, e ao final estábamos ali nunha cancha de futbito, todo o mundo bailando ao seu ritmo. O sea, son xeniais. O sea, non vos perdades ese concerto para nada. E ten isto que galego do día que é necesario que apoyemos tamén. Hai que apoialo, o sea. E despois falaches de Love of Lesbian. O sea, si Alba me escoita... Alba, se ves esto... Hola, corta, vale. Ahora pasa adiante un minuto ou dous. Love of Lesbian. O sea, cantas veces eu teño posto no coche e ela decirme, quita eso, porque a mí me encanta Love of Lesbian. O sea, eu son un fanático, son do club de fans de John Boy. O sea, eu son un deses. E nunca, pois, por motivos, os puiden ver, cando estuve en Madrid actuaban, pero non puiden ir velos tampouco. E cando vin que estaban no cartel levei unha alegría enorme, porque máis alá do que di Dani, que veñen con música nova, os clásicos de Love of Lesbian son os clásicos de Love of Lesbian. O sea, está moi guai. E unido aos clásicos que está La Oreja de Van Gogh. O sea, La Oreja de Van Gogh. Eu creo que o de La Oreja de Van Gogh que máis clásicos, o sea, La Oreja de Van Gogh pode ser o concerto máis icónico. Ten narices que actúan o mismo día que Icona Pop, pero
pode ser Sí. o de Verja de Van Gogh o concerto máis icónico de todos os 3 días, porque posiblemente sexa a banda que todo o mundo, aínda que non o recoñeza, se saben moitos temas deles e se van a cantar ao unísono. Ao unísono é seguramente o 90% das cancións, porque se van a coñecer. E aparte creo que é a primeira vez que van así un pouco de festivales tamén o que anunciaran. Hmm. Eu tiña a premisa de que iban a estar en Santiago, cando dixeron que iban a facer festivales, dixen, estes veñen a Santiago seguro. E a verdade é que, jova, por que non? O sea, por que non? La Oreja de Van Gogh, sí señor, el 20 de enero. Va a estar... Pet Shop Boys son uns fenómenos. É que claro, hai nombres que diste, que digo deles? Pet- O sea, vas a velos e xa está. Pecho Boys outro grupo, non? Que eu non escoito moito Pecho Boys, algunha canción que sigue de vez en cando, tal. Non pagaría, pero, joder, mos pos no festival e digo, coño, me los voy a ver, Go West. porque están aí, sabes? É como, joder, é unha banda mítica que leva moitos anos e hai que velos. É como que, mira, un check, vin a Pecho Boys. O sea, os puristas da música, vin a Pecho Boys, vale? Sí, bueno, a ver, Perfecto. eu tamén opino igual, pero non opino igual. O sea, tiñamos que rivalizar en algún momento. Si chega a haber dous escenarios, ponte. E por culpa de ver a Pet Shop Boys me vou perder medio concerto de... Pois non sei. Pois hasta che vou dicir Monulius. Pois igual mo pensaba. Habíame un cacho de Pet Shop Home, Boys sí, por claro, velo, pero claro. eu iría ver a Monulius. Claro. En caso de coincidencia, Ver por decir, vounos ver, sí, Go West, de que ver un guai, pouquiño xa está. escoitas algo, ves a posta en escena Exacto. Porque, o sea, ao final non vou, o sea, un festival así máis grande ca outros, en plan, sí, o sea, están os grandes cabezas de cartel e tal, pero ao final eu vou ver o que a mí me motiva, me dá ganas de bailar e o sea, non vou ir por o postureo de decir vi a Pet Shop Boy, o sea, si me coincide ben vou non saber, pero se me coincidira con outro en cambio ou tal, pois que me motivara máis, pois iría outro tranquilamente e non me quedaría remordimento ningún de conciencia. despois, resto de Iggy nomes, Pop, Nat Tibor, Mike Towers, Baby. a ver, a mí non é o que menos me motiva, teño que A dicirlo. min dos reggaetoneiros que hai é o que máis me motiva. O que máis? Sí. Tío, sempre fai rimas. Quero dicir, é un tío que as súas cancións son rimas constantes. É como rima consonante todo o tempo. Pa. É que eu teño E non fai como Camilo, que rima vida con vida. O sea, rima ben. É que eu teño un medo a este concerto, non sei por qué. Eu teño un medo de que sexa un brrr 2.0. Pode ser. E los reales, os que estivemos, Sí, os que estivemos os que no estivemos fondo aí. camiño fai 2 aniños. Sabemos de que falamos. Sabemos de que fala ese brrr. Brr. Ese arriba España. Sí, pero ao acabar o festival, que é o que todo o mundo se acordou? Sí, tamén é certo. Que foi o máis icónico? Brr. Sí, é absolutamente certo. Eu creo que Mike Towers é outro estilo. O sea, creo, non sei os directos que fai, pero bueno, xa a nivel musical non é, o sea, é diferente. Pero fai unha rima su tío, o sea, rima guai, o sea, Igual me vai a convencer, igual me vas a convencer de que é que a ver, hai que primeiro todo ten que saberse as horas, porque o primeiro que facemos Dani máis eu normalmente é mirar eso e dicir, agora comemos. Sí. Porque comer hai que comer, chavales. igual que falamos de beber, hai que Hai que beber, comer. hai que adaptarse, E hai que comer. comede. Hai que No, é que no, porque se ides a beber e igual hai xente que non o sabe, pero os xeos pues, tomas Normal. unha Coca-Cola con ron e os xeos poden ser perjudiciales. Porque non sabes de onde veñen eses xeos. Esa auga non sabes de onde ven. E as burbullas desa Estrella Galicia, mira que los digo nos vídeos, podes patrocinarme tamén, non fai falta cartos, mándame cerveza, é suficiente. Non unha caixinha a semana. As burbullas tamén son peligrosas porque se meten no cerebro e tamén a veces se non comes se complica. Exacto, o sea, hai que comer. Entonces, o primeiro é mirar a organización por días a cando comemos, claro. Pode tocar con Mike Towers. Pois o mellor podemos comer escoitando de lonxe. Que Non tamén sei. é unha opción. Non o sei. Que unhas cousas boas que a mí me flipa do segundo camiño, ten cousas negativas, ten cousas boas. Exacto. Unha é a ubicación, que non falamos nada do Monte do Gozo. Sí, igual, comentei un pouco ao principio, pero sí, o Monte do Gozo para min é... Bueno, ibas falar ti. Sí, no. O sea, a nivel de organización para montar un concerto, un festival, é un sitio excelente. O sea, é perfecto. É que é moi adecuado para, por exemplo, estes concertos que diste, igual, non o quero ver diante porque tal, quero comer,
te colles a tua comida, vas para Te arriba de todo, retiras un pouco. nun dos escalóns, te podes salir nunha esquiniña, Exacto. comes, ves perfectamente, escoitas, porque se escoita bastante ben Escoítase bastante dende todas ben, as sí. zonas Sí. do Monte Gozo, bastante ben o sonido, e podes comer mentre estás vendo ali e dis, pois mira, moito, está guai. Vou acabar o perrito que Sí, quero poñerme a bailar. ambiéntache de fondo, e se che mola e queda medio concerto, pois baixas e síguelo, se non, pois tiras e vas para atrás e descansas, bueno, podes, nese sentido, sí. Pero bueno, habrá que ver. Despois, Iconopopi Recycle Cycle G, ou como se diga, sabes que eu non sei falar. PERT Certificated. E son nomes que, bueno, Por que non? pode ser curioso, pode sorprender moito. Sobre Sí. todo, eu creo que o de Recycled ou Recicled, ou como se lle diga, Sí, perdona, Recycled G. Por eh, favor, que Recycled, se non se escoitas, dinos como é. pode ser moi sorprendente. Pode ser, Eu creo que pode ser un Rels B, non? De que igual chegamos ali e dicimos, ei, Sí, porque, por exemplo, Nato Sebador xa é trap máis puro, duro, tal, non sei, pois igual nos... Sí, está, sí, mira, por que non? terceiro día. Bueno, chegamos ao sábado. Chegamos ao sábado, Chegamos. importante, xente. O sábado é o día no que antes de entrar ao festival tedes que comer moito máis, beber moita auga o sábado pola mañán, moita auga, porque é un día que se pode facer moito longo e hai que chegar con moitas forzas porque, hostia, a nosa experiencia é que Sí, o sábado as últimas horas tambaleas. son jodidas de aguantar e non precisamente pola bebida, senón polo cansancio físico Sí. de as pernas como, Ou hostia, podes caer, o sea, quero dicir, pode haber, sí, pode haber pode haber caídas, tropezóns. pode haber tropezóns que provocan despois Porque ao final os escalóns, a area vaise levantando, vas baixando, pensas que vas ben, non vas, porque as burbullas ou o xeo, e poden pasar cousas. E o corpo xa non é o mesmo que o do xoves á primeira hora. no. Entonces, sí, o sábado suelense facer longos. Sí que é certo que aparte suelen terminalos moi arriba e queres dalo todo hasta o último momento, porque queres disfrutalo e dúas pagáchelo. Yeah. Entón, Sobre todo para pagar, diste, xa que paguei, pois... É que hasta o último minuto de música. é unha cousa que non entendo. Pagas un abono dun festival, 100 pavos, 200 ou abonos de 300, 400 que hai por aí de moitos festivales, de máis días, de poucos días, o que sexa, pagas unha cantidad. Joder, se ti podes ver todos os concertos e tes onde poder sentar, por que a xente entra solo para ver, neste caso este día, por exemplo, a Melendi ou a C3 con Tomás, dos grupos máis, e marcha, o sea, cada un fai o que quere cos seus cartos, pero eu digo, joder, se pago 120 pavos, 150 ou o que sexa, Sí, dentro das posibilidades vou ver se o podo máximo ver todo, posible. moitos van a ser tranquilo, pero coño, ver todo, joder. Sí, se hai a opción de poder velo. Sí que é certo que, bueno, cada persona ten a súa vida. A mí hai xente que sale ás 7 de traballar e pode Eso sí, chegar ali ás 8 ás 9 da noite. eso sí. E non estar ás 4 da tarde ou, bueno, ten os seus problemas, pero eu tamén penso como a ti, en plan, si unha vez que eu pago e podo ir, si podo, vou ir ao máximo posible, porque bueno, aparte, nunca sabes onde pode estar o artista, grupo, etcétera, que che vai a gustar e sorprender. O sea, que Nomes que poden gustar ou sorprender, escenario... Que escenario? escenario Repsol. Son Electro by Repsol, patrocinado, por favor, este vídeo, esta canle, con nomes que aquí coñece un pouquiño máis, como Grobas, Carras Martínez, que creo que ven todos os anos. Héctor Llamazares, que tamén é un residente, non? É un residente. Sí, igual que eran Sónico de Ben LP45. Pois, estes nomes aí coñecidos que seguro que son un éxito asegurado. Henrik Suar, Tiga, tamén son nombres potentes. O sea, eu creo que o sábado son Electro by Repsol. Vai mover moita peña. Aí sí que vai mover xente e sí que vai a petar e vai sonar moi fuerte. Sí, eu tamén o creo. Porque aparte, bueno, se non me confundo no cartel, tanto Vitalik como Henrik Suar poñen live, o sea, que vai ser potente. Van ser unhas sesións potentes. Vai estar guai, de feito, jódeme. E despois está, bueno, no, jódeche. Sí, jódeme porque, claro, posiblemente o son Electro vai a coincidir si ou si con o escenario principal en moitas ocasións. Sí. E vai ser como, bueno, que me molaría ver a Vitalik, por exemplo, pero como me coincida que é a mesma hora que Bayuca... Claro, que de Bayuca iba a falar eu. Bayuca podría pinchar en ambos.
mereces estar no principal, creo, por repercusión, por calidad, e por ser galego, e por todo. Pero tamén podría estar arriba pinchando perfectamente. O sea, podría encaixar nos dous. E gústame, e alégrome de que decidirían poñelo no escenario de abaixo, digamos, na zona principal. Chamo principal porque, o sea, ao final é a grada, pero merecio, o sea... Posiblemente, entón, vai que deses nomes que ti encarecidamente queres ver, si e recomendarías a xente para que vaya a ver? Bayuca, o sea, Bayuca con todo o que leva consigo, porque supoño que irá a Xosé Loi Romero e a Liboria, as rapazas que son unhas fenómenas. O sea, é un espectáculo que hai que ver si ou si, ainda que o víramos, bueno, eu creo que hasta o vimos xuntos varias veces. Que vira o espectáculo, ao final é un espectáculo tanto musical, artístico, de imaxes detrás, o sea, a nivel sonoro, escénico, de todo tipo, o sea, é pois quizáis das cousas que do sábado que máis me apetece ver. Unido que máis nomes? Unido a, espero, por favor, Holanda, a Melendi. O sea, Melendi prometeu que iba a traer noticias de Holanda. Que as trae a Santiago, por favor, que trae noticias de Holanda a Santiago. Chamadme Carca, chámamo se queres. Pero como te vou chamar Carca se fun quero máis Melendi de Holanda. Como te vou chamar Carca se fun a velo ao Coliseum no concerto especial de repaso da súa época boa e dorada? Para mí Melendi é Dios. Eso é así. E jova, pois sí, pode estar moi guai, igual que falamos do Lejo de Bangkok, o 90% das cancións vai a saber casi todo Kiski ali, pode ser pois, un concerto chulo no que crea un ambiente guai. E así nome que nunca viras e teñas ganas, que nome hai dese sábado? Hai algún que digas ti, quero ver en directo? A ver, quero decir, ti xa acostumados, obviamente, tío. E o Tom Odell conozco unha canción, que é un temazo, que de feito ahora hai como versión remix. Non lle conozo máis, pero sí que me chama a atención, un montón. Eu do sábado recomendaría Bayuca, xa dixo el, posiblemente o artista galego máis importante e máis internacional, sonando as súas cancións en festivais como Tomorrowland, en varios sitios moi importantes de música electrónica. Melendi é unha institución na música, se poden dicir cousas, pero é unha das artistas máis importantes a nivel España, sen ningún tipo de dúbida, en Latinoamérica tamén ten unha gran base de fans. E despois teño moitas ganas de quero ver a Ana Mena en directo. Creo que pode ser, como foi o ano pasado a Aitana, que igual non é a mellor o tipo de concerto que para nós, por idade ou tal, que a mellor non é o que máis se nos podría acercar, pero teño ganas de ver ese directo porque creo que pode ser un show, ten moitas cancións que coñecemos e están sonando en todos os lados. E teño moitas ganas de volver a ver a RSB, que falábamos antes que comentamos antes del, por eso non falei da música e tal. E despois teño moitas ganas de dous nomes. Un, como é o de Carlos Ares, artista galego, unha das revelacións do ano, con un discazo que é moi top. O sea, se non escoitaxes o disco de Carlos Ares, ide a escoitalo porque ten un nivel de produción increíble, ten unhas letras absurdamente bestiales, é unha viaxe para escoitalo de principio ao final, unha vez polo menos, porque vos vai a volar a cabeza. Ten un directo que non o vin presencialmente, pero vin vídeos no cal leva moito instrumento en directo, hai un violín en directo, creo que hai un acordeón por aí de vez en cando, e hai rodease de, creo que son 2, 4, 6, 7 músicos, 8 músicos, me parece que están con el, músicos e músicas que, non sei, creo que pode ser moi resultón o seu directo. E hai outro nome que teño moitas ganas de ver, se viene polémica, mamá, porque quero saber si é como parece nos cortes que se fan moi virales en Twitter, ou se de verdade o directo ten algún valor para que este en este festival e en tantos outros como está, como é o caso de Baby Trick, posiblemente a artista de xénero urbano máis odiada polos artistas de xénero urbano, a máis polémica polas súas cortes de cancións, a súa forma de falar, a súa forma de expresarse, un pouco peculiar. E non sei, teño ganas, é como que
eu lembro, non sei se te dixen a ti, cando saliu o cartel, que vin o seu nome e dixen que carallo fai este nome aquí, non entendo nada, é o único nome que me chirría do cartel, e así que se van acercando os días, máis ganas é tes. como digo, é que quero velo, porque ao final, criticar algo, para criticarlo en condicións, Hai que velo. hai que velo. Exacto. Sempre. E oye, igual me sorprende, non creo, pero non sei, como que quero ver. E falamos a decir isto de horarios de comer e demais. Creo que é a única actuación que quero Que verla empezar e depois igual a mitad a cuarta canción digo, che, mira, vamos comer. vamos a comer, vamos a beber ou me vou a tenda de campaña a dormir media hora e ahora volvo conxunto a vos. Falando de beber, que concerto dos 3 días diste? Teño ganas de pillalo, pero con un puntillo bonito. Hostia. Claro, que aí que o que me gustaría pillarlo Claro. con O sea, un puntillo bonito, desto como cando pillamos, por exemplo, a Timmy Trumpet, quero decir, un puntillo diste, buah, é que o que me gustaría pillarlo cun puntillo para disfrutarlo todavía máis, porque xa os disfruto, pero é peligroso porque vai a ser moi temprano. monolios. Efectivamente. Que peligro, sí. Porque xa son disfrutones e ter ese Sí. puntillo máis de non quero ter ningún tipo de vergüenza para bailar e para moverme, para saltar. Aí podes xogar co puntillo de comer pouco ao mediodía se son cedo, beber 1 litro e xa ter un puntillo. Despois tes tempo a retocar aí durante a E tarde. despois, mira, posiblemente o que teño ganas de pillalo con puntillo, así e espero que, por favor, son do camiño, se algún de vos vedes isto, xa están os horarios postos, segura, xa os tedes, non os publicaches todavía, ou igual cando salga este vídeo, xa salen os horarios, non os sei, non me poñades aquí que Varela á mesma hora que as de Bogotá. Por favor. É o único, o sea, despois me poñedes con Fernandito Costa, venga, sacrifico a Fernando Costa e vou a ver a Quique Varela, pero Quique Varela molaría velo con ese puntillo ese que decías de puntillo Timmy Trump, especial. porque creo que vai a ser unha sesión moi disfrutona. Trump, dixeches Trump. Timmy Trumpet. Trumpet, vale. Bueno, eu que sei, non pasa nada. Trompetas, o amigo trompetas. Trompetas, o noso amigo trompetas. E pode estar guai de verlo así con ese Pode cousa estar de, moi venga, vamos a bailar esa muñeira chantada e señor. poñernos a bailar a muñeira. Porque sin puntillo non son capaz de bailar, Na costa, ui. ou non. Ou non. Eu non sei onde estará colocado o escenario. Igual. Claro, o mellor ser máis grande igual só va. Igual va por outro lado, Pode claro. ser, claro. E si é na costa onde está sempre colocado, pois a vivir Pois a tirar o queixo e ir a rolos. ese pillo unha baixa, pois o que sei, é que isto non sei, non me veis, vale, non dixen nada. No, nada, ni corta. Hostia, Pois, realmente, esa pregunta eu respondería che que a min apetecíame ver co puntillo a la oreja de Van Gogh. para vivirlo con máis intensidade. La oreja de Van Gogh, tío, en plan, para saltar, en plan, saltar cas súas cancións, porque por que non? Cantalas A aí mellor se estou moi frío, sabes? A pleno mellor pulmón. non é a hora punta, estás aí nun momento tonto da tarde e ás 8 que diste, joder, en plan, a ver se ven Pet Shop Boys ou a ver, eu que sei, non sei, é por decir unha hora. E diste, pero claro, se estás aí arriba, son cancións que ao mellor algunha é así, e diste, guau, esta canción que é así, que acordome cando tiña 20 anos, tal, pero claro, co puntillo, ao mellor o dou o 200%. Entonces é como, vamos. E que esperas do festival en canto a organización ou melloras con outros anos de por exemplo, número de xente na barras, tipo de barras, rapidez, esperas algún tipo de melloría, alguna sorpresa ou algo aí que te gustaría? Sería sorpresa, e oxalá pase, pero que sí, que nas barras houvese outro certo tipo de rapidez ou de organización. En canto a máis número de personas traballando, Exacto. que non hai que sexa lenta a xente que estaba no pasado. No. Máis número de personas. Quero dicir, Por se acaso. máis número de personas, con outras organización, ou etcétera. De feito, é que che vou comentar, en plan, si realmente te fixas, vale que o sábado é o día que máis xente hai, porque, bueno, é sábado, véndese máis entradas de por día, supoño, etcétera, sempre hai digamos, unha evolución desde o primeiro día hasta o terceiro, por supoño que é porque hai xente que o primeiro día, pois a mellor é a primeira vez que traballa neso, ou a segunda, a terceira, e xa o terceiro día ten máis experiencia, máis habilidade, xa colle trucos e tal. Entonces, nese sentido, non sei se van a apostar por xente de outros anos ou non, pero sí que non estaría mal nese sentido.
E xa houve unha mellora ano pasado, que estuvo moi ben, que era o caos ao salir do foso, non sei se te acordas. Que fai 2 anos, eso era, sempre había cada atasco e cada cristo. O ano pasado houve unha mellora por aí, oxalá a manteñan e siga indo por aí. Despois, claro, a organización verá o que fai. Sí, porque ao final Ti crees que ou tes chivatazos de algo? eu non teño chivatados, pero espero que, non sei, que en canto ás barras haxa máis número de personas. Eu creo que necesitan. Espero que algo que o ano pasado, por exemplo, creo que se gestionou mal o tema probas de sonido a vez que os outros concertos, hubo un par de probas de sonido que non se poden facer ben porque sonaba moi alto e tapaba o Tapaba o que estaba outro. aproximando. É difícil facelo, pero espero que por aí. Tema comida, espero que manteñan. Me molou moito a ubicación do ano pasado en canto Sí, á comida, a min tamén, sí. nunha zona na zona da entrada principal de abaixo, por así dicilo, separado dos concertos, e con bastante espacio para poder estar ali, coller as cousas e facer colas e demais. Recomendación. O stand de Estrella Galicia. Red Vintage. Quedadevos con eso. Estrella Galicia paga. Ou invítanos a unha ronda ali. Todo o mundo ao stand de Estrella Galicia a pola Red Vintage. Molaríame algo máis de variedade en canto a food trucks, de algún tipo máis de opcións distintas ao habitual. Sí, son as de sempre. Ao final tes salchipapas, patatas, hamburguesa e kebab. Algo así, non sei, algo máis comidas do mundo, accións máis veganas ou máis vegetarianas, un pouco máis por aí, podría estar interesante. E Por despois, favor, non creo que estean, pero desde aquí recomendo encarecidamente Fartura Food Truck. O sea, esas rapazas son top. O sea, por favor, se as encontrades en algún festival, festa, feira, etc., e tendes fame, ide a andelas. Merece a pena. e despois, outro desexo, outra petición, o ano pasado fun a zona da acampada. Eu non. Teño que dicir que moi ben, bastante ben, bastante o chan, bueno, dentro de que chan do monte e tal, pero ben recortado, bastante en condicións, ten as súas zonas de sombra, depende como chegues tarde, vas ter unha zona na que vai dar todo o sol e te vas a comer calor pola mañán, e se chove te vas a comer toda a chuvia sen opción a que te tape, pero tema auga. O ano pasado, a según que horas xa salía auga fría, e ojalá este ano. Eso é complicado, porque moito movimento de xente. Sí, ao final eso vai nos termos, pero bueno. Pero auga quente a todas horas sería unha maravilla. Os panelcillos solares, non sei. Eso desexaría como tal. Usuario de camping. Porque sí que foi un pouco o máis negativo do camping. E pouco máis. Moi ben. Pouco máis que dicir. O sea, festival que está se algún de vos, alguén que vexa isto, se aguantan, mira, casi levamos unha hora, igual é un pouco menos dunha hora o tempo que estamos aquí, igual é un pouquiño máis, pero se alguén aguanta isto, que nos salude. Sí, por favor, que nos diga. E nos invite a algo. Sí, por que non? Somos youtubers, somos famosos. Pero queremos Navarra normal, non na VIP. O sea, Navarra como puracho. Sí, como plebe. Que nos inviten a algo, que nos saluden, que deixen a xente con os comentarios un pouco a súa porra de concertos que lles pode gustar ou que lles parece. Sí, se a xente se anima a ver isto e chega un pouco hasta o final, gustaríanos que nos puxera a porra dos concertos que lle chaman a atención e os concertos que queren ver co gusanillo, con esa chispita. Tamén queremos saber por onde van os tiros da xente. E unha última pregunta, ti crees que cando publiquen os horarios vai haber polémica porque non sei que grupo toca moi tarde ou non sei que artista toca moi temprano e tiña que tocar tarde, como pasa todos? Nunca pasou. É verdad, con os festivales nadie se queixa. Vos mirade calquera festival. Actúa non sei quen arte. Ui, que maravilla, todo son maravillas, todo son alabanzas. A esa hora botan o tempo na galega, non podo ir ao festival, é que claro, xa está. Teño ganas de ver os horarios, Sí. Porque pode estar gracioso. Sí. Non nos vai afectar. Pero... Non. Só para comer. Vamos a estar aí, o sea que non hai máis. Pois xente, un placer estar aquí co señor Daniel. Gracias por ver este vídeo. É o primeiro dunha serie de vídeos que van a salir, non sei se antes do verán
ou xa despois do verán, porque se vienen ideas novas de contido para aquí, para YouTube, pero un tipo así vídeo, porque al final non había nada preparado. Para nada. No. De feito, ata o día de onte prácticamente non sabíamos se íbamos a gravar ou non. Exacto, non sabíamos nin se iba a pasar ou non. Pero este tipo de vídeos así como máis non unha entrevista a nadie, senón, bueno, un falar falar por falar Por falar e un pouco da experiencia. e contar a nosa idea e axudar a que o mellor alguén pois diga, hostia, pois mira, non pensar en este concerto Sí, sí ou sí, que sí. gilipollas o que están a dicir. Sí, ou estes dous porque non calan. Tamén habrá que o pense. Así que se pensades eso, xente, vamos a dar xa ese gusto Exacto. de calar. Foi unha auténtica gozada ter aquí a Dani na miña Un casa placer meu estar aquí con el. e estar aquí, vémonos no segundo camiño. E E en moitos máis. moitos máis. De feito, mira, por que non? Un segundo vídeo, igual sale algún máis, pero un segundo vídeo cando esteo os Revenidas completo falando de Revenidas, Por que non? ese pode estar... Por que non? Xente, Feito. suscribidvos, activad a campaniña e todas as cousas para estar al tanto dos vídeos e graciñas por ver este vídeo. Moitas gracias. Hasta logo.